Tan fermosas como perigosas poden ser as hortensias. Un gandeiro de Baiona asegura que os restos de poda destas flores provocaron a morte de 11 das súas cabras. As follas e os cañotos desta especie producen cianuro. Os restos están nunha propiedade privada non valada. Así quedaron 11 das cabras que tiña Celestino preto de Chandalagoa, no vello núcleo baionés de San Cosme. Tardou en decatarse da causa da súa morte. Inxeriran cañotos e follas de hortensia, que aínda quedan abandonadas a carón da pista. Son altamente letais porque xeran cianuro. E que sei que a hortensia é venenosa e mata as cabras. Desde a Xunta me chamaron para ver que querían facer unha valoración por que se morrían esos animales. Claro, porque miraban que eran moitos, entonces quedaron e viñeron e falaron comigo por o tema dos animales, por que era que morrían. Celestino non entende por que o propietario das plantas guindou os restos aquí, nunha leira privada, e non nos levou ao próximo punto limpo, ou por que o Concello non nos retira. Tino pensa tamén en que hai nenos os que lles gusta probar as plantas. Isto, a ver, onde están? Eu, por exemplo, teño unha cría que vai cumprir 4 anos. A veces ven comigo a pastorear as cabras. Eu, por cualquier cousa, teño un descuido. A nena ven, me mete eso na boca e pode ser mortal. E pido que a todas as autoridades, sea ben Soprona, sea ben a Guardia Civil, sea ben o Concello, sea ben a Fiscalía, sea ben quen sea, que tome unha decisión e que veña e que identifique a xente que o vota e que lle diga que aquí isto non se pode votar. A mí non me importa que me digan a veces que está nunha privada, pero non teñen permiso para votar nesta finca privada. O gandeiro calcula unhas perdas de preto de 2.800 euros. Cabras iban preñadas para parir, xa lle estou poñendo polo pouco, 250 euros. Polo pouco. Por 11. Por 11. Tino xa non sabe a quen recurrir e pensa que podería haber máis casos porque as polas aínda seguen aquí.